Xa, a ver, que seguimos esperando, a ver, que hai, a mí encantaría de facelo, ou senón que faga outro, pero eu digo que a mí personalmente sí que me gustaría de facelo, xa que me feito parte, por tanto, pois adiante, non? Pero se, se fai outro, encantado, eu creo que sería bo, non? Xa a poesía creo que xa é intocable, porque despois de uns novos volumes que publicou Miguel Anxo Fernández, xa non xa está, non? Pero o resto da obra, en cambio, a producción teatral está sin, sin publicar de xunta, non? E deberá ser publicada. E, bueno, son proxectos que seguramente tamén a Fundación realmente, a medida que vai dando posibilidades e datos, a Fundación dirá o que hai que facer. Desde a perspectiva da Fundación, claro, estamos atendendo o que entendemos que agora para nós é prioritario, ¿no? Que é o da Casa Museo. O da Casa Museo creemos que ten, ou debe ter, ¿no? No futuro, unha importancia cultural grande, pero é que tamén somos moi conscientes que estas cousas ou se fan en determinados momentos ou despois é moi difícil. É moi difícil. Oxe, é imposible facer iso con Castelao, con Manuel Antonio Mal, en fin, con casi todos. Con casi todos. Por que? Porque son propiedades privadas que, lóxicamente, os herdeiros fan con elas o que les darán. E iso é lexítimo, porque non tens nada que facer. O tal, chega un momento, e ese momento chega moi rápido, chega moi rápido, que xa non é cuestión de diñeiro, é cuestión de que non hai é de disponibilidade por parte dos familiares, porque non? Entendedes? É dicir, esas propiedades logo divídense, non, o cocal. Bueno, nós temos claro que temos que resolver eso como cuestión prioritaria, non? Como cuestión inmediatamente prioritaria publicar a súa obra, atender a súa obra. E a súa obra, como é tan grande, ofrece tantas posibilidades, pois tamén por aquilo que nos parece máis urgente, que é dar a coñecer os inéditos, os que entendemos que teñen valor literario polo xuízo que nos facemos, pero tamén polo xuízo que sabemos que tiña él, que son obras que él en vida publicaría se tuvera que ellas publicar. Non? Desde logo non nos cabe dúbida que as dúas que levamos publicadas, Caixa de Nueva Luz e Galiza, él querías publicar. Eso tengo clarísimo, ¿no? Cuidamos que en este ano publicaremos outra de poesía e esa será a última obra, non ten máis obra inédita, digamos, como obra unitaria. Logo hai poemas soltos, pero como obra unitaria, é dicir, un libro que ele escribise para publicar como tal libro, non quedaría máis que esta que nos falta por publicar, que eu creo que é unha obra excelente, excelente. E Señora de Luz, igual, eu creo que unha obra que explica pues, esa, o inicio, esa etapa alquimista, bueno. E logo, no que é a publicación da obra, digamos, para nós, o seguinte chanzo é que se que este a disposición do público pois aquelas obras que poden ter máis difusión e que xa non se atopan. Porque, como decía Miguel, hai unha obra completa, unha obra poética completa, que está a disposición do mundo, pero claro, son dous tomos. E ten un prezo que non é que se xe elevado para o que se vende, pero claro, é dicir, xa non é para todo o mundo, non todo o mundo compra dous tomos de... Vale, entón, eso hai que poñerlo a disposición en obras solitarias para que a xente bueno, pois aquí dalla. Hoxe que prácticamente de Manuel María atópase pouca cousa nas librerías porque están todas esgotadas. Salvo esas que decías ti, é dicir, o que é un pouco a triloxía de Paderna, o soño unha gallola, pouca cousa máis, pouca cousa máis. Isto é, pero claro, non damos isto, é dicir, está na nosa programación, non que se refiro, bueno, xa non me extendi un pouco, pero digo como información. En baixo meu punto de vista, claro, Manuel María nunca deixará de ser o poeta, eso é, pero eu creo que ao paso do tempo a súa obra en prosa vais a revalorizar. Eu creo que sí.
E a segunda fase refírome non só ás súas novelas, sino tamén ao teatro e ás contribucións xornalísticas. É dicir, nos, se tuveramos a capacidade para publicar esa obra xornalística, estamos falando que, vamos, por decirlo así, nunha letra normalinha como esta, estaríamos falando non menos de 3.000 páxinas. É dicir, estamos falando de que é un home con unha vocación literaria enorme. É dicir, mas, do meu punto de vista, ten a mesma vocación literaria que Rosalía. É unha persoa que vive para a escrita, non? E todo o demais, bueno, todo o demais fai para comer. Pero ele vive para a escrita. A mí, a obra xornalística, en conxunto, encántame. Pilar e eu, Pilar Marcelino, publicáramos en A Nosa Terra unha antoloxía de Andando a Terra. Pero, de verdad, que ten algúns artigos tan sumamente maravillosos, líricos, pero dunha calidade literaria e, sobre todo, esa magnífica de capacidade para evocar a paisaxe. Xa non digo a natureza, digo a paisaxe, porque paisaxe natural, pero paisaxe tamén urbana. Campanarios, tellados. Eu recordo ahora mesmo un artigo que sobre os tellados, sobre o bonitos que son os tellados, cando neles medra o martillo, medra os conselos, medra dunha beleza e os varados, a luz nun tellado, Manuel é capaz de facer un artigo sobre a luz nun tellado e dunha forma absolutamente maravillosa, con un lirismo tan grande e un amor tan grande, non? Por isto que é cultura humana, profundamente humana, non? En eso sí que é moito máis rosaliano que pontaliano, porque Manuel fala dunha paisaxe que ten como epicentro a casa. E que se dá aí, non? Porque eu intentei o poder nun gráfico, non? Que, bueno, isto, non? Quer dicir, a casa, o epicentro, e alrededor da casa, toda unha serie de vectores, por utilizar unha terminoloxía matemática, que teñen, non? Irradian desde ese centro e que son o corpo do poeta, a nai, as voces do pasado, a tribu, o espacio íntimo globalizado, pode ser unha gaveta, pode ser un leito, os bellos poemas, o lume da galeira e o patrimonio. Tamén falando de patrimonio, pois, por exemplo, a navalla do poema aquel, a unha navallinha que foi da miña boa e tal, eso é patrimonio, vale? E Manuel fallo absolutamente dunha forma maravillosa. Sempre pensei que a mí gustaríame moitísimo, porque a base é unha literaria que a mí, personalmente, gustaríame moitísimo. Mágoa que non escrevera, así como fixo artigos, que non escrevería relatos con toda esta atmósfera interior na casa, de evocación e tal, porque seguro que o que se chama a narrativa lírica, non? A novela lírica, o relato lírico, que fai tamén Virginia Woolf, non? De unha forma magistral. Eu creo que Manuel houbera... chegaría a un nivel de escrita moi importante, non? Moi importante. Bueno, cada un elixe, fixe os artigos, certos. Fixo poesía e teatro. Quizá a narrativa, eu non digo que se xa menor, porque me parece de boa calidade literaria, globalmente, non? Pero un xénero que, quizá, se houbera que poñer un xénero por riba e outro por abaixo, non? Ou, primeiro, se non nun podio, ouro, prata e bronce, eu diría ouro, poesía, prata, teatro, e tamén o xornalismo xénero literario, non? Artigo literario, aí os dous compartindo a prata, e quizá puxera en bronce, pero sería podio igual, pero bronce, a narrativa.
desde o meu punto de vista. Pero... O artigo xornalístico ten aquelo de que sempre, ou casi sempre, é un produto de urxencia. Non é como a obra literaria que está máis ou menos reflexionada e antes de sair a luz, pois, faise, leese, digamos que é un produto en principio máis acabado, non? O artigo xornalístico, a ver, ten unha virtude, non? Como dicía Miguel un pouco, a espontaneidade e a sensibilidade do autor, volcas con máis claridade, en ese sentido, Manuel María tiña unha facilidade de escrita, bueno, increíble, pero tamén é certo que, bueno, pois, por diso, pois, son artigos desiguais, porque, bueno, algúns están feitos, pois, eso, para cando, para mañana, non? Bueno, para cando, para onde? Facelo, Francisco Umbral ten artigos maravillosos, ten outros que son auténticos bodrios, mesmo bodrios ideológicos. Pero ten outros que son super maravillosos, non? O articulista é un oficio que además dá máis pasta que a poesía, non? E é un oficio duro, non? Hai que saber medir moi ben o artigo. O artigo son medio folio, unha carreira de un folio como máximo. E aí ten que haber toda unha estrutura, ten que rematar perfectamente, ten que empezar perfectamente, por a metade ten que ter un momento álxido, e logo ten que decaer para rematar perfecto. Ten unha técnica moi grande, que é unha técnica que se pode aprender tamén, pero que é moi intuitiva. Hai xente que fai o artigo maravillosamente, e hai xente que é incapaz, non? Pois claro, cada un vas aprendendo, vas mellorando e tal, pero hai xente que é... Eu creo que é moito de nacer para iso, eh? O articulista nace, eu creo. Ese activo pequeno de todos os días, de unha semana de prensa, que dura un matiniño, non? Que ten que ser perfecto, se... É que se non o leo ninguén. Pasas, ten que ser perfecto. Mover interés, ou ser moi lírico, atendendo sempre tamén os eventos sociais que haxa, ou cousas e tal. É un... Por iso se pagan, porque, bueno, se nos paga, non? Pero cando se pagan, os escritores están pagando os ben, porque realmente é que é un traballo importante. Tiene moito problema na prensa. A xente que pode comprar un xornal ou consultar no internet só por un artigo do escritor. Por un escritor que se suelta. Por tanto, eso é igual que un gol de Messi ou que... Bueno, ben. Ou que unha revelación de Rubalcaba. En fin. Bueno. Alguna preguntinha máis por aí? Que sí, co libro que se pode adquirir. Sí, pois damos por finalizado o acto e quen quixer cousar o libro. Moitísimas grazas pola vosa atención. Nada. Oxalá o proxecto da Fundación Manuel de Maga para adiante que nos colaboraremos. No que podamos, non? Unha colaboración que hagamos, porque, pues, eso, a fixos a Fundación Pondal tamén, non? Que vai cantidad de actos, se fixou con gran axuda e tal, sin embargo, non parece injusto, non? Porque a Pondal, non sei se o dixedes, pero convido-vos a que veñades a Ponteceso. E eu vou estar en Ponteceso no mes de xullo, por tanto, de manera que se estáis presidís por ali tal, vos podo atender maravillosamente, non? De, o sea, que maravillosamente quero dicir que vos atenderé o medio que poda, pero maravillosamente de ánimo e de disposición. É preciosa, non? É a restauración da rectoral de Costindo, do Couto, unha rectoral moi antiga e unha restauración perfecta, quedou maravillosamente con madeira estatal, e logo do entorno tamén hai un pombal, un pombal.